marchamos juntos para volver a deixar patente que a forza da clase traballadora é colectiva, a unidade para acción, a unidade para movilización. A diferencia do sindicalismo de concertación, do sindicalismo pactista, que continúa a suscribir acordos e pactos entre cúpulas que en nada benefician aos traballadores e as traballadoras. A vía do pacto social é unha vía morta para lograr os nosos objetivos. Por iso, concebimos esta marcha como unha acción máis, como unha protesta máis. Non é un punto final de nada, senón parte dun calendario de movilizacións que ainda teremos que continuar e desenvolver, en o que a CIGA está plenamente disposta a pular por fórmulas máis avanzadas de loita, como pode ser unha folga xeral comarcal. O brutal empobrecemento aos que nos queren condenar é resultado dunha vontade deliberada. Empobrecen ata a miseria a maioría do povo para permitir que uns poucos sigan enriquecerse como nunca. Non é unha catástrofe inevitable, é loita de clases. Medidas xerais, como a reducción da xornada laboral a 35 horas, a prohibición das ETTs, o aumento do salario mínimo, a derogación das reformas laborais, pero tamén medidas concretas para esta comarca, para abordar a situación específica, como é a necesidade dun plano de desenvolvemento industrial na comarca. Demandamos a aplicación da lei do sector naval, crear un plano galego para a automoción ou a recuperación da nosa ría, para aproveitarmos o seu potencial pesqueiro e marisqueiro. É indispensable un cambio de rumbo, unha mudanza radical nas políticas que se está a desenvolver desde a Xunta de Galicia e o Goberno español, para sentar as bases do necesario cambio do sistema económico-social, toda vez que queda demostrado que no capitalismo non hai saída para a clase traballadora. Un cambio que en Galiza, para facerse realidade, pasa ineludiblemente pola conquista da independencia nacional. Apostamos pola soberanía para ser exercida por e a favor do povo traballador galego. ¡Viva Galicia Ceiba Socialista! ¡Viva!